Aparta verde loureiro, deixa clarear a lúa. Aparta verde loureiro. Estás na parroquia de Ouces. O seu centro social está dedicado a Antonia Pato, mestra, monxa segrar e veciña moi activa no social. Estuda maxisterio e na súa mocidade monta unha escola para atender aos nenos e nenas pequenas en Ouces, xustamente neste edificio que hoxe cumpre a función de local social. Convértese en monxa segrar da grande obra de Atocha e en 1955 marcha a Uruguai como misioneira para levar a cabo a primeira fundación do Instituto Secular Hijas de la Natividad de María, tamén da grande obra. Dirixe ademais outro centro nun barrio vulnerable no que fai formación integral a mulleres. 17 anos despois volve para coidar aos seus pais. Nesta segunda etapa en Ouces monta de novo unha escoliña para crianzas. Desta volta no baixo da súa casa. Participa das labores da Igrexa de Ouces, onde imparte catequese e fai a base de datos do cemiterio parroquial, entre outras tarefas. O seu perfil de axuda humanitaria queda patente noutro episodio na década dos 70, neste caso coas persoas refuxiadas da Guerra de Laos que viñeron parar a Bergondo. Implícase activamente no seu benestar e integración, apoiando a súa regularización e procurando que teñan traballo e ingresos. Unha destas familias é a de Covansi Borachak, tamén coñecido como Juan, un veciño de Bergondo que chegou dende Laos neste contexto. Bergondo en feminino divulga a súa figura pola súa xenerosidade e implicación no benestar da comunidade.